Unidos capturan o dictador Nicolás Maduro. Sí, todo ocorreu tras unha operación militar en Venezuela. Foi imputado en 2020 por un tribunal federal de Nova York por narcoterrorismo, conspiración para importar cocaína aos Estados Unidos e colaboración con organizacións criminais. Washington atribúelle ademais vínculos co chamado Cártel dos Soles. Mentres a comunidade internacional está dividida, uns festexan a captura e outros condenan a intervención. Y el gran collar del Libertador. Aquí en Galicia hai alegría contida entre os venezolanos. Na nosa comunidade hai máis de 22.000 residentes. Todos confían agora en que o seu país recupere a estabilidade política e se derroque a todo o réxime de Maduro. Dende o consulado seguen con preocupación o minuto a minuto do que acontece ao outro lado do Atlántico. Noutros asuntos, os bombeiros de Narón rescataron o corpo sen vida dun octoxenario no río Santa Cecilia, na parroquia de Xubia. Unha persoa que camiñaba polo paseo fluvial onte a noite alertou os servizos de emerxencias. Inmediatamente activouse un operativo de rescate no que tamén colaboraron axentes da policía local, pero xa non puideron facer nada por salvarlle a vida. A borrasca Francis deixa fortes refachos nesta primeira fin de semana de 2026, onde máis se está notando é na costa, así que moita precaución no mar. No noroeste da provincia da Coruña e na Costa da Morte hai activa xa unha alerta laranxa e ollo, porque co paso das horas a situación empeorará en prácticamente toda a comunidade. E quedan moi poucos días para que cheguen os Reis Magos e nós preguntámonos cales son os xoguetes que máis se repiten nas cartas dos máis pequenos. Este ano caerá algún clásico como os xogos de mesa ou as bonecas ou quizáis as súas majestades do Oriente deixarán baixo a árbore algo máis tecnolóxico. Nos minutos vemos cales son os favoritos. Os xoguetes de sempre, sobre todo en xogo de mesa, onde observamos moitos de toda a vida, o quenequén, tragabolas, e tamén nos máis pequeniños gusta moito o que de madeira, máis que o de plástico. Os Estados Unidos capturan o dictador Nicolás Maduro e a súa muller despois dunha intervención militar esta madrugada en Venezuela. Dende os Estados Unidos aseguran que o obxectivo era arrestar o dirixente venezolano vinculado ao narcotráfico e desbotan novas accións militares en Venezuela. Dende Nova York, ten máis datos Argemino Barro. A partir das 2 da mañá, hora local, producíase un ataque selectivo na capital do país e noutras cidades. En Caracas, dous dos principais obxectivos eran o aeroporto de La Carlota e Fuerte Tiuna, o maior cuartel militar onde se refuxiaba Nicolás Maduro cada noite. Pasadas unhas horas, saltaba a noticia: Maduro fora detido coa súa muller Cilia Flores. Donald Trump comunicaba a través da súa rede Truth Social: os Estados Unidos de América levaron a cabo con éxito un ataque a grande escala contra Venezuela e o seu líder, o presidente Nicolás Maduro, que xunto coa súa muller foi capturado e trasladado en avión fora do país. Trump comparecerá en rolda de prensa ás 5 da tarde hora galega desde a súa residencia de Mar-a-Lago para explicar a operación militar. Mentres, todo eran especulacións. A vicepresidenta venezolana Delcy Rodríguez pedía probas de que Maduro segue vivo. Exigimos al gobierno del presidente Donald Trump prueba de vida inmediata de la vida del presidente Maduro y de la primera dama. Desde o réxime venezolano sucedíanse as condenas ao ataque estadounidense. O todopoderoso ministro de Relacións Interiores, Diosdado Cabello, chegou a darse por morto de madrugada, pero reaparecía horas despois cun chamamento á calma. No caigamos en la desesperanza. Tengamos toda la fe puesta y al final de esta batalla el pueblo de Venezuela saldrá victorioso. O ceo venezolano amencía deserto de aeronaves como se ve neste mapa da mañá. Sobre a captura de Maduro trascendeu que foi realizada por un equipo da Forza Delta, unha unidade militar estadounidense encargada de operacións especiais. Distintas fontes da diplomacia estadounidense, da Casa Branca e mesmo un senador republicano sinalan que Nicolás Maduro será sometido a xuízo nos Estados Unidos polos seus presuntos crimes. A administración estadounidense acusao de narcoterrorismo, de introducir droga nos Estados Unidos e de ser un dos referentes do Cártel dos Soles, algo que el sempre negou taxativamente. Pero neses cargos nunca se mencionou a presunta fraude electoral de 2024.
En España, o Ministerio de Asuntos Exteriores manda un comunicado no que destaca a súa disposición ao acollemento dos venezolanos que foxen do réxime de Maduro no país por razóns políticas. Lembran tamén que non recoñecen a vitoria de Maduro nas últimas eleccións mentres fan un chamamento á desescalada en Venezuela. O presidente do goberno, Pedro Sánchez, asegurou que están realizando un seguimento exhaustivo da situación no país. Os seus socios de goberno exíxenlle máis contundencia, que condena a intervención e apelan a unha movilización popular. E o presidente do PP, Alberto Núñez Feijóo, asegura que hoxe é un mal día para Maduro e os seus aliados. O líder da oposición asegura que a principal preocupación do seu partido son os españois residentes en Venezuela e os venezolanos. Reaccións á situación de Venezuela tamén dende Galicia. Nunha mensaxe nas redes sociais, o presidente da Xunta di que Galicia segue moi de preto o que está pasando nese país co que nos unen milleiros de lazos. Alfonso Rueda afirma que o noso corazón está hoxe e sempre cos galegos de alí e cos venezolanos de aquí. E os socialistas galegos chaman a prudencia e dende o Bloque Nacionalista Galego a formación que máis se distancia do resto de partidos e esta condenan a detención de Maduro, aseguran que vulnera o dereito internacional. Piden unha resposta firme e inmediata, exixindo a conservación da paz, da seguridade e o respecto á soberanía de Venezuela, nun contexto en que o país segue sendo obxecto de críticas internacionais polo seu sistema político. A situación de Venezuela nos últimos tempos propiciou a migración de máis de 8 millóns de venezolanos nun país que non chega aos 29 millóns de habitantes. Destaca América Latina, pero tamén Galicia é un dos destinos escollidos para comezar unha nova vida. De feito, esta é a colectividade estranxeira máis numerosa na nosa comunidade, máis de 22.000 residentes. As provincias que máis acollen son A Coruña e Pontevedra. Nesta última hai unha cidade, Vigo, que notou un amplo incremento. En 4 anos multiplicou por 2 a súa cifra de cidadáns venezolanos. Agora son xa máis de 9.000 os que residen na cidade olívica. Con cautela e sensacións encontradas recibe a comunidade venezolana residente en Vigo o que está pasando en Venezuela, mentres por unha banda hai xúbilo indisimulado entre os membros da directiva da Federación Venezolana de Galicia, manifestamente opositor ao réxime de Nicolás Maduro e que apoia a intervención dos Estados Unidos. Pola outra, aquí no consulado, que permanece pechado ao público, hai preocupación por todo o que está acontecendo no seu país. Ás 8 desta tarde hai convocado unha concentración diante da sede consular aquí en Vigo para denunciar o que consideran unha agresión do goberno de Trump a un Estado soberano. Muchas llamadas de venezolanos de adhesión, de preocupación y de apoyo a la revolución venezolana. Pero el país está unido, el país está claro en que estamos en una lucha permanente y estamos en una resistencia activa. Pois a comunidade venezolana en Galicia celebra a detención de Maduro e a súa muller. Siguen as novas con nerviosismo e preocupación, pero aseguran que esta intervención é un rayo de esperanza. Es un día de gloria para toda la comunidad venezolana y todo el pueblo democrático del mundo entero. Al fin el dictador ha sido capturado y ha sido llevado para los Estados Unidos después de yo digo que quirúrgico, y bueno, estamos muy contentos desde afuera de Venezuela, aquí hoy desde Vigo, y que esto haya sucedido y que todo en santa paz y muy rápido. Felices, pletóricos, falta mucho, pueden pasar muchas cosas, es verdad, puede haber una revuelta, puede haber muchas cosas, pero que estos dos individuos hayan caído, pues nos da mucha esperanza de que todo pueda suceder. A intervención militar dos Estados Unidos en Venezuela, que rematou coa captura de Nicolás Maduro, abre un escenario incerto para o futuro do país. O experto en relacións internacionais, José Manuel Estévez Sá, cree que a intención dos Estados Unidos é xulgar a Maduro por cargos de narcotráfico e promover o ascenso á presidencia de María Corina Machado. A operación militar en territorio venezolano e a captura de Nicolás Maduro e a súa muller non sorprenderon os expertos en relacións internacionais logo da escalada das actuacións militares que puxo en marcha Trump contra o réxime de Maduro. Que é un dos obxectivos supostamente que alega Donald Trump para cometer, baseándose non na propia Lei de Seguridade Nacional e no feito de que ten, digamos, nomeado ou declarado non o Cártel dos Soles, co que relaciona a Nicolás Maduro como organización terrorista estranxeira para poder
poder acometer precisamente este tipo de actuacións. Para analizar o que podería acontecer hai que ter en conta dous factores. Por unha banda, ver cal será a reacción do exército e o seu apoio a quen asuma a dirección do país entre os altos cargos do réxime con Maduro ausente. Pola outra, cal será a postura dos Estados Unidos a hora de promover un cambio no goberno de Venezuela. Agora, pois, ábrese un novo panorama, en principio, eu coido que probablemente a administración estadounidense tratará un pouco de facer valer, non, esas actas das que ten copia, non, que dan a victoria supostamente en máis de un 60% precisamente a Edmundo González Urrutia nas eleccións do 24, ou no caso de que crean todavía ou que queiran abrilo todavía máis, pois a posibilidade de buscar unha forma, digamos, social, unha especie de referendo onde o pobo se poda manifestar a favor desa transición libre e democrática do país. Polo de agora, as hipóteses son tantas como os posibles escenarios a medio prazo, nun momento de moita tensión no interior de Venezuela. Deixamos a situación en Venezuela, pero continuamos no exterior. En Suiza segue o lento e desesperante proceso de identificación das vítimas do incendio rexistrado na noite de fin de ano nun bar da localidade turística de Crans-Montana. Os especialistas teñen que recorrer as análises de ADN para identificar a maior parte dos 40 falecidos confirmados e a moitos dos 119 feridos ingresados nos hospitais. Especialistas da policía seguen traballando no interior e nos arredores do bar A Constelación, onde esta fin de ano morreron polo menos 40 persoas, a maior parte delas mozos moi novos. Tratan de entender o porqué dun incendio que en cuestión de minutos atrapou centos dos asistentes á festa. Os dous donos do local, situado na famosa estación de esquí suiza de Crans-Montana, xa declararon diante da policía e da fiscal que leva o caso, pero saíron sen cargos polo momento e coa única obriga de estar localizables. O lume, ao parecer, produciuse polo contacto das bengalas coa espuma do teito. Polo momento, hai 40 mortos confirmados, a maior parte deles de nacionalidade suiza, francesa e italiana. O estado de moitos dos cadáveres fai imposible a identificación inmediata, polo que hai que recorrer ás análises de ADN, que atrasan un proceso que está resultando moi duro para os pais e familiares que agardan noticias dos seus. Esta é a última foto que teño do meu fillo, 2 horas antes de que marchase para o bar. Se o viron nos hospitais ou no depósito, xa sexa vivo ou morto, por favor, díganmo. Non sei a gravidade das súas queimaduras, non sei se é recoñecible, non o sei. O único que quero é atopar ao meu fillo. Quero atopar ao meu fillo. Tamén lenta é a identificación de moitos dos 119 feridos que permanecen nos hospitais, xa que moitos deles están inconscientes e vendados. Nas proximidades do bar queimado, a xente deposita candeas en homenaxe ás vítimas da traxedia, mentres a estación de esquí de Crans-Montana reabriu este venres as súas portas. O terremoto que sacudiu o sur de México deixou 2 mortos e causou danos en edificios. Unha muller de 50 anos morreu en Guerrero cando a súa casa se derrubou debido aos tremores. Os medios locais tamén informaron de que un home de 67 anos morreu na cidade de México mentres tentaba abandonar o seu edificio de apartamentos. O sismo de magnitude 6,5 golpeou preto da costa do Pacífico en Guerrero. As autoridades informaron de fugas de gas e danos a vivendas, edificios públicos e hospitais ao redor do estado de Guerrero. A borrasca Francis deixa hoxe toda a costa galega en alerta. Teña moita precaución, sobre todo no mar, porque irá empeorando co paso das horas. Sí, nesta primeira fin de semana do ano o vento está complicando as cousas e xa se está notando moito, por exemplo, en Muxía. Alejandro Álvarez, como está a situación? Sí, pois por momentos notamos a forza do vento e tamén notamos como o mar estáse poñendo cada vez máis bravo, situación que se vai a ir recrudecendo co paso das horas. Meteo Galicia ten activo ese aviso laranxa en prácticamente todo o litoral da provincia da Coruña por mar de vento, no resto da costa galega ese aviso será amarelo. Ademais, en concreto, aquí na Costa da Morte, aviso amarelo tamén por ondas que poden superar os 4 metros de altura. Iso no mar porque en terra tamén temos avisos amarelos en diferentes puntos da provincia da Coruña e tamén da provincia de Lugo por fortes refachos de vento que poden superar os 80 km por hora. De feito, en Punta Candieira, en Cedeira, ás 12 do mediodía, rexistráronse máis de 100 km por hora. Ante esta situación, a Xunta de Galicia suspendeu toda a actividade deportiva federada no mar, tamén o plan Xogade nalgúns municipios desta provincia da Coruña, dende hoxe pola tarde ata mañá pola mañá.
Un vintiño que chega aos osos. Cambio estes días atrás daba gusto, que había soliño, pero... Ver este espectáculo de mar con la bravura y todo, pues la verdad es que el paisaje es encantador. O equipo de drones da Axencia Galega de Emerxencias localizou contra o mediodía o corpo sen vida do veciño de Oleiros que estaba desaparecido dende o martes. Estaba a 1 quilómetro do punto limpo de Sada. O rastrexo retomárase esta mañá ca participación dun numeroso grupo de voluntarios, entre eles amigos e familiares do home, de 77 anos. A zona de busca centrábase na aldea do Vilar, no concello de Sada. Alí, a cámara de seguridade dunha vivenda captara a imaxe do desaparecido o martes pasado, o pouco de que se desorientara. E os bombeiros de Narón rescataron o corpo sen vida dun home octoxenario no río Santa Cecilia, na parroquia de Xubia. Atopárono onte pola noite. Contra as 10, o corpo foi recuperado e quedou baixo a custodia dos axentes da Policía Nacional ata a chegada dos servicios forenses. En Sevilla faleceron 5 persoas por un gromo de gripe A. Produciuse na residencia de anciáns do Hospital da Santa Caridade. Esta enfermidade afecta a 4 residentes máis e a unha enfermeira. Segundo as autoridades sanitarias, 5 dos 10 afectados pola gripe A tiveron que ser ingresados nun centro hospitalario onde faleceron. O Servizo de Vigilancia de Saúde Pública activou os protocolos para evitar novos contaxios e suspendeu actividades sociais como a visita dos Reis Magos prevista para este sábado. Aquí en Galicia o ano comezou con menos casos de gripe. A vaga epidémica desta enfermidade rexistra unha intensidade baixa e con tendencia decrecente. Con respecto ás semanas anteriores, rexístrase un descenso na taxa de consultas por gripe en atención primaria de case un 23%. Así, esta taxa sitúase nunhas 80 consultas por cada 100.000 habitantes. O grupo con maior número de consultas continúa a ser a cativada de 0 a 4 anos. E as persoas maiores de 80 anos son as que máis ingresan nun centro hospitalario por esta doenza. Nos últimos 7 días ingresaron no hospital 343 persoas con gripe confirmada. Continúase a recomendar o uso da máscara cando se acuda a centros de saúde, aínda que non se teñan síntomas de infección respiratoria. Tras as reunións familiares polas festas do Nadal, as autoridades sanitarias estarán vixiantes ante posibles repuntas. En los últimos días estamos viendo un poco de descenso en cuanto al número de consultas de pacientes con síntomas gripales. Pero eso no quiere decir que bajemos la guardia. Es más, tenemos que estar siempre protegidos y, sobre todo, cuando acudamos a los centros de salud, tengamos o no tengamos síntomas respiratorios, acudamos con protección, con las mascarillas, para evitar que no vuelva a existir otro repunte o suban otra vez los ingresos hospitalarios por gripe en nuestra comunidad. Pois a venda de antigripais nas farmacias segue a ser a norma. Logo das festas é o máis habitual. Nalgúns establecementos segue moi alta demanda. Os antigripais son estes días os medicamentos máis demandados nas farmacias. Esta época do ano é sempre a máis importante. Empezan eso novembro, decembro, xaneiro, son épocas moi fortes de venta. A demanda coincide coa chegada do frío, cos casos de gripe e as consultas, pero tamén influe que no Nadal e cando hai máis xuntanzas con amigos e familiares. Sobre todo ahora, despois das Navidades, hai un repunte de xente que ven a pedir antigripais. Incluso xa, eu creo que antes das Navidades, modo anticipación para ter na casa, pero sí que hai moita xente. O pico da gripe deuse antes das festas, desde entón os casos van a menos o mesmo que as consultas médicas. Con todo, pode que volvan remontar nas farmacias e se aprecia certa demanda. Ahora hai un repunte de gripe, hai moita xente que tampouco se fai test, entonces prefiren vir, coller un antigripal e mirar se lles fai efecto. A xente, como se xunta, se contaxia, entón ao final ten que vir a compralos. Ven a compralos cando nota síntomas. Antes é raro que o leve para terlo na casa, o leva no momento que lle fai falta. Estes días, 3 de cada 4 persoas que van por medicamentos á farmacia levan antigripais. A xente acude primeiro a nós porque é unha maneira de evitarse ir ao médico, os hospitais están colapsados. Un dato que anticipa que a incidencia pode volver a aumentar.
Coa chegada dun novo ano tamén chega a temida Costa de Xaneiro. Despois dun período de moitos gastos, aínda máis, e con algunhas subas, os prezos da vivenda continuarán en máximos. Os carburantes poden subir cos novos impostos ao diésel, as operadoras de telefonía móviles levan 4 anos incrementando a factura e as peaxes novamente soben máis dun 4%. Con todo, tamén soben para ben algúns soldos e as pensións. Comezou o ano e os consumidores xa temen a Costa de Xaneiro. Tras os excesos nos gastos das festas do Nadal e co incremento dos prezos nestas datas, moitos consumidores esperan as rebaixas e outros aseguran que tras os reis xa van a apertar o cinto. A situación vai se reflectir neste mes nos comercios, mercados e negocios de restauración. Con mayor dificultad, o sea, muy difícilmente, no sé si la superaremos o pereceremos en ella. En casi todo, en comida especialmente, porque xa se gastou bastante para Navidades, e despois, pois, eu creo que en un pouco de caprichos tamén. Poden ser gastos máis innecesarios ou que maior que dos que podes prescindir, pois si algo menos, pois gastar, salir un pouco menos, ir menos aos restaurantes, bueno, esperar que veñan un pouco mellor as cousas. Te apretas un poquito el cinturón a la hora de las compras y de los caprichos, pero bueno. Aforrar e comer platos de cuchara que fai frío. En Almería, a Garda Civil detivo 17 persoas e investiga outras 2 nunha operación contra o narcotráfico e a inmigración irregular. Rescataron 147 migrantes e incautáronse de máis de 10.000 litros de gasolina. Segundo os axentes, o obxectivo da operación, bautizada Linda, era desartellar a infraestructura logística de organizacións criminais atacando actividades esenciais como a suministración de combustible e víveres ás embarcacións de alta velocidade que permanecen no mar territorial de xeito permanente. En total han sido detenidas 17 personas y otras 2 han sido investigadas. Como resultado de esta operación han sido incautados 10.000 litros de combustible que ocupaban un total de 400 garrafas y se han rescatado a 147 personas. Un total de 4 vehículos han sido incautados, así como 5 embarcaciones. Comezou un ano máis e seguro que moitos están xa pensando en tomar un respiro. Pois aquí van as opcións que temos, o calendario laboral de 2026, con 14 festivos. Ollo, un xa pasou e o segundo ven en camiño. Calma, ainda así que quedan 12 datas por diante. Teremos ata 4 pontes longas, a de Semana Santa en abril, tamén o 1º de maio que cae en venres, a Festa Nacional de Outubro en luns e o Día de Nadal que caerá en venres. Despois, tamén, 3 datas mudan o seren en domingo, o 1 de novembro, o 6 de decembro e o Día das Letras Galegas. E aquí, no seu lugar, escollemos o Día do Pai, o 19 xoves, San Xosé en marzo, tamén temos San Xoán, o 24 mércores en xuño, e o Día de Galicia en xullo, 25, que cae en sábado, por certo, a todos aqueles que traballamos na fin de semana, este e o sábado 15 de agosto tamén interesanos bastante. Por último, cada concello engade 2 festivos locais máis. Tendo en conta estas posibilidades, moitos quererán argallar algunha escapada e Roma sempre está entre os destinos favoritos. Pois saiban que a partir do 1 de febreiro achegarase a Fontana de Trevi, terá un custo simbólico de 2 euros, unha medida que o Concello busca regular o fluxo constante de visitantes. Javier Romero. Sí, trátase dunha medida que afecta a un dos monumentos máis visitados da cidade. A idea do Concello non é só limitar a masificación, senón mellorar a experiencia tanto para turistas como para veciños e garantir a conservación dun espazo histórico que recibe millóns de persoas cada ano. Só en 2023, máis de 5 millóns de visitantes pasaron por este lugar. En todo caso, a medida tamén terá excepcións. Os residentes estarán exentos de pago e tamén se poderá acceder de forma gratuita en horas de menor afluencia, concretamente entre as 10 da noite e as 9 da mañá. Grazas, Javier. Queda pouco para que cheguen os Reis Magos e deixen unha morea de agasallos a todos aqueles, iso sí, que se portasen ben. Como nos, David, como nos. Sí, yo. Porque os magos de Oriente estiveron pendentes de todo o que fixemos durante o ano e agora chega o momento de entregar o que se pediu nas cartas. Cintia Pineiro, cales son os xoguetes favoritos?
Pois para descubrir os xoguetes favoritos tivemos que vir a unha tenda que conta con máis de 160 anos de historia. Por aquí xa pasaron os Reis Magos, pero os nenos que non se preocupe, que volverán a pasar. Eleváronse sobre todo xogos de mesa e tamén as tendencias deste ano, que son Stitch e Mércores. Por suposto, tampouco se olvidaron dos clásicos como Spiderman. Iso sí, eses nenos que aínda non fixeron as cartas, que non se preocupen, sempre poden vir ás xogueterías e preguntarlle aos seus asesores cales son os xoguetes adecuados de acorde aos seus gustos. Iso sí, estos asesores tamén nos confirmaban que as vendas este ano caeron un 10%, pois os Reis Magos tiveron que apretar ben o peto. Moitos xoguetes, os que máis de moda están, que máis nos solicitan, xa os temos esgotados dende fai moito tempo. Teríamos, por exemplo, o xogo de mesa do Tapel, que para formar palabras con unha pista hai que ir, cantas máis letras se utilicen, pois mellor. Temos tamén un lagarto teledirixido que pode escalar por paredes, ou a Gabi, que é unha personaxe da televisión, que é unha edición especial que é unha sirena. E a hora de buscar o que piden os máis pequenos nas cartas hai que ter moito coidado, porque ás veces o barato pode sair moi caro. A normativa europea impide vender xoguetes que presenten riscos pros nenos, pero esta garantía desaparece cando mercamos produtos en liña dende países con menos controis de seguridade. No Laboratorio de Consumo de Galicia analizan todo tipo de xoguetes para comprobar os estándares de calidade e seguridade. A conclusión desta avaliación é que, malia que custa atopar produtos deficientes nas tendas físicas, a metade dos xoguetes mercados na Internet que analizaron presentaban deficiencias que obrigaron a retiralos do mercado. Quedan só 3 días para a Noite de Reis e aínda hai quen busca o agasallo perfecto. As xogueterías locais convértense estes días nunha opción clave para moitas familias. María. Bonecos de madeira, monicreques, xogos clásicos e xoguetes para todas as idades. A 3 días da Noite de Reis, as xogueterías locais convértense nas mellores aliadas das súas majestades do Oriente. Moitos destes xogos son tamén unha alternativa perfecta ás pantallas. Aquí, nesta tenda de Ourense, a variedade e o tracto próximo marcan a diferenza. Grazas, María. Levamos un par de semanas de excesos gastronómicos e aínda queda por diante o Día de Reis. Achegámonos ao mercado e comprobamos que os prezos baixaron bastante, especialmente os dos mariscos. Nas carnizarías, moitas encargadas para facer cocidos e callos. O ambiente de Nadal empeza a disiparse nos mercados. Reyes é distinto, moita xente xa vai comer fora. A ver, estes días veñen, pois, ao mellor un pescadiño, unha merluza, unhas meigas. Cousas baratas. Unhas zamburiñas ou, non sei, unhas pateiros ou un poquinho gambón e despois se fan un cocido, fan uns poquinhos de callos e xa está. Atopamos bastantes postos pechados e menos peixe e marisco que outros días. En xeral, menos oferta, pero prezos máis accesibles, sobre todo nos mariscos. Os percebes superaban hai uns días os 200 euros o kilo. Temos este a 80 euros, este de corme moi bo, 150 e 100 euros. El camarón gordo ya se vendió, que fue a 100 y pico. Pero este camarón terciadito 75 está muy bien. La cigala la tienes a 90, la centolla a 45. O prezo da carne mantense estable. Para a comida de Reis triunfan o cocido e os callos. Lo que no sabe la gente es que hay mucha tradición de Año Nuevo, callo hecho. En día de Navidad, callo hecho. Y para Reyes, callo. O que levan a maioría son callos. Para facer cocido e carne asada. Vai ser todo con sopa de cocido e cocido basicamente. A pesar de que os corpos empezan a pedir mesura. Empieza a pedir el cuerpo ya ensaladitas y comida normal, sí. Normalidade que chegará despois dos tradicionais roscóns. E no menú de Reis, o que non pode faltar é o roscón. Os obradoiros pasteleiros traballan arreo estes días para que estean en todas as mesas. A maioría xa están encargados dende hai semanas. Esta fin de semana o traballo dos pasteleiros só é comparable ao dos propios reis preparándonos regalos. Neste obradoiro non hai pausa, porque a elaboración deste doce require de varias mans para que poidan sair por milleiros. Un proceso que necesita tiempo, ¿no? Son las masas, fermentaciones, horneados, son mucho volumen, muy poco tiempo, entonces tenemos que hilarlo muy fino, ¿no? Siempre intentando que los tiempos de fermentación sean correctos, los horneados
Es un proceso fácil porque es el roscón, pero muy complejo, ¿no? Para que quede un roscón de gran calidad, alto nivel, que es lo que buscamos. ¿No? Non é como en Navidade, Noiteboa ou en fin de ano, que a xente se non ten panetone, compra pastéis. Non, nesta época as persoas que queren o roscón, queren o roscón. Os clientes valoran o produto artesán e poder facer as encargas coa garantía de frescura e calidade. Yo creo que el sabor, sobre todo la estructura de nuestro roscón, ¿no? Que es muy aireado, es muy jugoso, es muy alveolado, y el sabor que sabe a azahar, rico, ese punto cítrico y la textura, ¿no? Yo creo que es algo para mí muy importante. Intentamos que todos os roscóns sean iguais e utilizar as mellores materias primas únicas por seu orixen, auga de azahar de Sevilla, ovos de aquí galegos, limón de Carral. Intentamos que sempre sea por diante, a frescor. Nos non conxelamos, cerramos encargas a finais de decembro habitualmente para poder organizarnos e sobre todo para saber ata onde podemos chegar. Este Nadal no Obradoiro comezaron tamén coas vendas en liña e o envío nacional, porque a demanda é cada vez maior. Pois que ganas de probalo xa. O 2026 está arrancando e canda é os propósitos pro ano novo, que máis e que menos establecen estas datas algún reto: deixar de fumar, comer mellor, baixar de peso, sacar unha oposición, conseguir ou mellorar o traballo. A lista, xa advertimos, é bastante longa. Correr, intentar xogar o tenis, intentar ler máis, aprobar todo para que mi madre esté contenta. Aprobar el PIR. Estoy estudiando una oposición. Temos examen en xaneiro e nada, pois se conseguimos, pois imos a ir de festa todos. Quiero formarme, quiero ser un especialista, ser barista, trabajar. Encantar más a mis clientes. Tengo una tienda pequeñita, entonces pues me gustaría dar mejor trato todavía. Ponerme un poquillo a caminar. Pensé en tener mi casa propia, un piso, que eso es lo importante en estos momentos. Eso de, bueno, este año voy a dejar de hacer X cosas, esos programas, eso, hombre, mi edad ya, eso todo ya pasó, lo tengo todo muy controlado. Non me fai falta nada, solo salud, é o que quero. A lista de propósitos para o ano novo é infinita, pero quizáis o rei dos retos máis recorrentes é apuntarse ao ximnasio. Visitamos dous en Santiago e confírmannos que nesta época aumentan notablemente as inscricións. Os meses de xaneiro sí son de moita pregunta, moita información, pero os meses de alta suele ser o mes de febreiro. É verdade que en xaneiro empeza a vir máis xente, pero moita queda e outra, ao final, vaise. Nun dos centros deportivos damos cunha clienta que se apuntou ao ximnasio precisamente como propósito para o ano novo en 2025. Llevo un año, entonces sí que lo cumplí porque vine casi todos los días y la verdad es que os animo a que vengáis porque es una pasada, se nota, es como si recuperaras tu cuerpo. Quen empeza e continúa mantén invariable o reto. Conseguir una mejor condición física, aunque yo ya llevo 3 años ya entrenando, pero bueno, animo a todos a los que quieran empezar, pero que no empiecen y lo dejen unos meses, hay que continuar, esto es rutina, sacrificio y esfuerzo. Monitores e adestradores recomendan marcar obxectivos realistas e buscar a actividade que guste e que se adapte máis á persoa. Márcate obxectivos que realmente podas conseguir a corto, medio e largo plazo, non o típico de facer cousas que realmente ao mes bastes enganchar. Monitores e demais, entrenadores personales, somos un pouquiños que deberíamos de tirar por eles para que les estén cómodos, para que busquen algunha actividade que lle sexa, pois que lle guste, que lle sexa cómoda. Recórdannos tamén que máis aló de esculpir o corpo, o exercicio é saúde. Saben onde está a aldea de Nadal máis pequena do mundo? Pois está en Galicia, no barrio de Piñeiriño, en Vilagarcía. Son casas invisibles a primeira ollada porque só podemos velas a través do microscopio. A aldea de Nadal máis pequena do mundo está aquí exposta nesta Asociación Cultural e Veciñal de Breogán, un pequeno barrio de Vilagarcía. Bueno, un vecindario, un barrio pequeniño, entón non temos presuposto para pensar ao grande, pensar en árbores xigantes ou pensar en moitísimas luces. Entón, bueno, pois ocorreuse nos facer todo o contrario. Esta aldea creouse neste laboratorio de Holanda, da man de Adrián e Elisabeta. Só é visible a través dun microscopio e nesta construción, do tamaño dunha célula, atopamos varias casiñas en torno a unha árbore de Nadal.
Comezou xa co ano pasado que fixemos a árbore de Nadal máis pequena do mundo. Este ano quixemos reinventarnos, non só facela máis pequena, sino que añadir outras cousas enriba desto, que son unhas pequenas casiñas que están ao redor, mantendo a árbore orixinal no medio. Para iso necesitaron fotóns de luz e resina líquida para darlle forma, pero no seu día a día, con esta tecnoloxía, fan mediciña rexenerativa. Por exemplo, se pensamos nas arterias moi pequeniñas capilares do noso corpo humano, esas teñen a veces os tamaños tan pequenos como da aldea, e para poder replicar eso utilizamos a polimerización de 2 fotóns para estudar enfermidades. E así dende a ciencia insisten na idea de que facer as cousas máis grandes non é sinónimo de facelas mellor. De feito, nesta microaldea tapuxeron o símbolo da paz enriba da árbore e mesmo unha pomba pousada nun tellado. Creemos que é unha mensaxe bonita, non? Dende o barrio, para nós somos o mellor barrio do mundo, non? Pois a mellor mensaxe que podemos aportar ao mundo é a da paz neste ano. Novamente temos que darlle as grazas porque a de onte foi unha xornada na que escolleron os nosos programas para estaren informados. Temos, como dicimos, que darlle as grazas. Por unha banda, o Galicia Noticias acadou o venres unha media do 19,6% da audiencia, convertíndose na primeira opción informativa en Galicia na súa hora de emisión. Pola súa banda, o Telexornal Mediodía rexistrou unha audiencia do 19,4% dos espectadores con picos do 23%. E o líder deste venres entre os informativos, 4 puntos por riba do seguinte. Máis de 120.000 espectadores de media escolleron a Galega para informarse. Pola súa confianza, moitas grazas. E tempo agora para coñecer o que teñen preparado para hoxe os compañeiros do Hora Galega. Que van xusto despois do tempo, así que saudamos xa a María. Que tal? Moi boas. Así é. Moi boas, pois hoxe en Hora Galega comezamos 2026 xa preocupados polo peto, porque temos en conta que hai moitas cousas que soben, como a electricidade ou a telefonía, pero tamén as axudas. Hoxe falaremos delas e de como solicitalas e de cales están a nosa disposición coa nosa analista en custos, Emma Coello. E, por suposto, hoxe en Hora Galega estaremos moi pendentes da última hora dende Venezuela, tras o ataque de Estados Unidos perpetrando explosións en Caracas e outros puntos do país e tras a detención, segundo o goberno de Estados Unidos, do presidente Nicolás Maduro. Todo isto moitísimo máis a partir das 3:30 da tarde aquí en Hora Galega. Estaremos pendentes, grazas María. Xa saben que a información continúa como sempre actualizada minuto a minuto na nosa página web en G24 e g24play.gal.